Por eso tenés éxito, porque estaba después de desaparecer. Voy a quitar el suelo. Otro codo chino, ¿no? Bueno. Si prendo algo a falar non é porque esteña impresionado, senón porque nos puxeron auga e teño abaixo un pouco. Bueno, bons días, moi bons días a todas e todos vos, moitas gracias por estades aquí. Xa sabedes que no noso caso, e no meu en concreto en particular, cando decimos estas cousas non é unha farsa nin unha liturxia, senón que nos estamos convencidos de que a información é fundamental, pero tamén é fundamental que a información sexa grazia. E que non se manipule, que moitas veces é responsabilidade dos propios actores políticos polas filtracións chamadas. As únicas filtracións que coñecía eran as infiltracións, que fan os traumatólogos ás veces nos artellos, cando doe moito, pero non caí cosas. Como xa se vos informou, no veño arrasando un pouco porque bueno, hai consistións de tráfico, hai un tráfico político impresionante, con votos nulos que din que non son nulos, con votos que non sei que. Centraréme e empezaría a falar algo a serio, non? Bueno, este encontro con Bosco é para, como ben sabedes, xa para anunciarvos que o encontro en Mandiño pois convoca un encontro aberto, na medida que estamos en tres de graus de encontro con vos, o Mandiño e co resto da xente para o día 18, sábado pola tarde, como unha iniciativa dentro do proceso no que nos estamos dende hai tempo, como encontro en Mandiño, non dende agora, a diferencia de outros elementos do BNG, o proceso no que estamos dende hai anos, coa pretensión e objetivo que cadra Impossible Mission, pero nos até agora apostamos a que non sexa imposible, da rexeneración do BNG e, en rigor, dun proceso de refundación no sentido propio. Por que? Porque, como ben sabedes, levamos tempo reivindicando que é preciso voltar ás fontes que inspiraron o deseño da Frente Plural, asamblearia, de democracia horizontal, polo tanto, de práctica da igualdade, a liberdade e tamén a fraternidade que é a democracia horizontal dentro do espazo nacionalista, e que coallara na Asamblea de Riazor de 1972, que na nosa opinión estaba a sufrir un proceso de deterioro, de desviación, de modificación, de perda de todo iso, que minaba absolutamente a confianza interna indispensable para o diálogo e o traballo conxunto entre iguais pero diversos, e que fora ademais un plantexamento precoz, pioneiro e precursor dos deseños que levan xurdindo no proceso dos movimentos antisistémicos e altermundistas dende mediados dos 90, fundamentalmente dende comenzos dos foros sociais mundiais. Nos sempre defendimos que o BNG foi un precursor. E que precisamente na etapa dos 2000 que levamos, na que ese deseño era o que estaba imprimindo carácter a non só as redes de movimentos, os foros, sino tamén a súa traslación e instancia política ali onde se deu, como por exemplo en diversos casos de Latinoamérica, como Bolivia ou como Ecuador, etc. Pois que entrou que no BNG estaba no proceso inverso, ¿verdad? Estábase marcha atrás, estábase a reconversión do BNG na práctica, facticamente nun partido, concorrentes, pero un partido, e polo tanto un retorno aos deseños convencionais
que estaban absolutamente en crisis, absolutamente desacreditados y absolutamente obsoletos. Fagos esta especie de limiar o preámbulo porque me parece necesario que a ciudadanía teña claro que o que agora está a acontecer dentro do BNG a raíz das eleccións municipais e tamén polo impacto dentro do BNG da eclosión, ¿no?, da rebeldía cívica, fundamentalmente na mocedade, pero non só dos acampados do momento 15M, etc. Pois o que está a acontecer agora no BNG é algo que o encontro leva teimando porque acontecese xa moito antes e moi singularmente con un fito que foi a nosa actitude a seguida do resultado de residencias ao Parlamento de Galiza ou autonómicas 2009. Dentro deste proceso, por lo tanto, nos presentamos e sometemos a debate dentro do Consello Nacional do BNG xa nesta primavera, antes das eleccións municipais, as conclusións da nosa Asamblea Nacional, que tamén coñecedes, sobre todo no que se refería ao que estou a falar. Plantexamos isto no BNG no Consello Nacional e isto aceitamos daquela que, dado que se estaba nunha fase pre-electoral ou pre-campaña electoral das municipais, deixar o seu debate pospolo, despois dun primeiro debate que se deu ali, pero debate definitivo para despois das eleccións municipais o primeiro Consello Nacional. Nese primeiro Consello Nacional volvemos a presentar ese documento e se comprobades, se contrastades o documento cos acordos conducentes á creación da comisión que agora está a funcionar aberta para xestionar este proceso de regeneración do BNG, pois eso concorda co entre o documento que se está a facer, por lo menos algúns puntos do documento, ¿no? Esa comisión aberta, dende o noso punto de vista, así o estamos a decir nas dúas sesións que levamos desa comisión aberta, non ten máis cometido que o de xestionar este proceso. E nós vimos o proceso, e así o estamos a defender dentro da comisión, nós contemplamos este proceso como un proceso en dúas fases. Por lo tanto, esta comisión non ten como cometido esta comisión preparar a Asamblea Nacional Ordinaria, sino xestionar a fase previa á posta en marcha da Asamblea Nacional Ordinaria, que nos consideramos indispensable para que esa Asamblea Nacional Ordinaria sexa convocable e realizable en condicións de credibilidade interna, non só para a militancia actual, sino para a militancia que se foi indo do BNG, cansa, disgustada, desencantada ou isto que foi de algún xeito expulsada, excluída, sancionada, e tamén para cidadanía nacionalista que forma parte da base social do nacionalismo, o seu conxunto, non só do BNG, e que perdeu confianza no BNG neste proceso. Por lo tanto, a nosa tese é que esa comisión limítase a xestionar este proceso dende agora até final de agosto, comezo de setembro, que é o período que nos consideramos necesario de fase previa de celebración de asambleas abertas no sentido de que non só acudan militantes e afiliados do BNG, sino que sexan abertas a cidadáns que non sexan militantes do bloque que queiran participar nas asambleas, que son teñen que ser asambleas deliberantes, de diálogo, de debate, de todo o que se queira, e non de decisión. Por lo tanto, asambleas que non van tomar decisións, esa é a nosa tese. E ese proceso que permitirá chegarmos, por a nosa parte, como encontro en Bandiño, a ter a diagnose de si é abordable ou non xa formalmente nun proceso da Asamblea Nacional o que nos pretendemos ou os elementos cardinais, básicos, fundamentais do que nos pretendemos, que é a recuperación do proxecto común, a recuperación do proxecto estratégico do BNG e a recuperación das regras de xogo internas do BNG
que foron deturpadas neste período. Dentro desa plantexamento, dentro desta nosa posición, que en principio está sendo asumida dentro da comisión, con matices, pero está sendo asumida en principio, pois dentro diso nós tamén propuxemos que, alén das convocatorias de asambleas abertas do BNG a nivel comarcal, a nivel local, etc., etc., calquera dos grupos puidese tomar iniciativas de convocar encontros abertos con quien quixese asistir. E esa é a base sobre a que nós tomamos a decisión de convocar este encontro aberto para o día 18, sábado de xuño deste mesmo mes, pola tarde. A pretensión de facer algo análogo, pero dentro deste proceso, ao que por unha banda fixemos na rolda de rebeldía, que recordades, orientada fundamentalmente ao diálogo cos movimentos sociais organizados, e que deu froitos moi positivos en canto a desaparición, a calificación de posicións, a desaparición, eliminación de suspicacia respecto de un grupo, en definitiva, político, aínda que atípico, como encontro en Mandiño, e tamén de posta en común de moitas análises e diagnoses que finalmente compartíamos. E tamén o método que nos seguimos no propio proceso da nosa última Asamblea Nacional, encetado no outono, que desembocou, como sabedes, en dous plenarios sucesivos, un simplemente deliberante e de debate, e outro finalmente decisorio para aprobar os documentos. E é un proceso no que tamén estivo aberto a participación de xentes non militantes do encontro, ni siquiera militantes do BNG, que quixesen participar e debatar con nós. Esta é a finalidade. Só engadir o seguinte. Nesta fase inicial, dende o último Consello Nacional até a reunión, a sesión da comisión aberta do BNG de onte, nos, dado que o portavoz nacional pediu seriamente que non houvese filtracións, que outra cosa eran opinións, nos comprometímonos a nin siquiera formular públicamente opinións nesta primeira fase do proceso. Así o fixemos até onte mesmo, non? Evidentemente, houve filtracións, a veces dende o propio aparato do BNG, e houve opinións moi lexítimas. Nos onte dixemos que rematara o período do noso voto de silencio monacal, e que, polo tanto, a partir de agora, nós tamén íamos opinar e falar publicamente, co única autorrestricción de non utilizar as nosas opinións, as nosas formulacións de opinións e posicións, as nosas convocatorias ou o noso diálogo cos medios de comunicación para torpedear nada, nin para perxudicar o proceso que nos desexamos que poda conducir a un resultado satisfactorio, é dicir, que permita recuperar a confianza interna, a auténtica expresión interna da pluralidade do BNG, a pluralidade de lecturas dun proxecto común e a credibilidade externa, fundamentalmente, ante os segmentos da cidadanía, máis conspicuamente identificados co que fora o proxecto emancipador do nacionalismo galego encarnado polo BNG nos decenios 70 e 90, tanto no plano da emancipación social quanto da emancipación nacional. E, polo tanto, este é a nosa posición. E unha última engádega, que é a de que reclamamos onte que fosen inmediatamente suprimidas as prácticas perversas contrarias ao espírito deste proceso, que eran un dos andacios internos do BNG por parte de determinados cadros a niveis locais, comarcais ou nacionais,
é que aínda temos constatado que despois de abrirse este proceso de acordarse no Consello Nacional, nalgúnas comarcas, en algúns casos, siguen a darse prácticas de descalificación de compañeros, prácticas o completamente contrarias. Reclamamos que esas sexan suprimidas, erradicadas inmediatamente, dado que os órganos do BNG están en pleno funcionamento e teñen competencias, os órganos de dirección a nivel nacional, teñen mecanismos, teñen resortes, teñen medios para erradicadas. E a segunda cousa, tamén a suspensión de calquer tipo de realización de feitos consumados que podan crear situacións a nivel, por exemplo, institucional que sexan previas ao proceso mesmo e ao desenlace da Asamblea Nacional no caso de que a Asamblea Nacional chegue a realizarse. E finalmente, esta é a nosa aposta, pero como ben coido que ben queda expresado, polo menos así o intento, o eixo primordial do encontro irmandiño é recuperar para a cidadanía galega no seu conxunto e para o nacionalismo na sociedade, polo tanto, para a esquerda social e o nacionalismo social, o instrumento caído para regenerar os procesos democráticos no seu conxunto e, polo tanto, para servir aos cidadáns e para estar entrañados no seu da sociedade e, polo tanto, tamén para ter unha conexión fluida entre a base social e a instancia política. Estas son as condicións nas que nos movemos e as condicións que determinarán no seu momento as nosas decisións respecto da nosa participación na Asamblea Nacional que formalmente se convoque e da nosa, naturalmente, permanencia no BNG, poñendo en claro que o noso desexo é o de podermos continuar nun BNG regenerado, refundado, porque se é así, entón, evidentemente, será volver a ser un instrumento útil. E non somos partidarios de botar pola borda o patrimonio acumulado por milleiros de cidadáns e cidadás honestos, bons e xenerosos, esforzados ao longo dun período histórico como vai dende a transición política ata os nosos días. Non somos partidarios de arrombar e mandar ao pasado a todo o traballo dunha militancia que merece as louvanzas de todos e a gratitude de toda a cidadanía galega durante todo ese período. Unha cousa é ese traballo de militancia e outra cousa é a formación, a aparición e a actuación de formas espúreas de organización ou de aparatos. E esta é a nosa posición ao respecto. Foi o que xa falei abondo e agora, en todo caso, si Martín Noriega ou Concha Trigo queren agredir alguna aclaración máis, pois, por suposto, e despois disso, pois, tedes vosa palabra, naturalmente. Sí, a mí me gustaría preguntar que expectativas teñen de que esa comisión chegue a bo porto. Que esa comisión? Chegue a bo porto, que realmente sirva para algo. Esa comisión xa está a servir para algo, que ten que chegar ou non, ao mellor chega a bo porto, é un proceso interno. Saquemos do coco a idea de que a comisión é un órgano de poder, de dirección e decisión. É unha comisión de xestión do proceso. É unha comisión onde se dá o encontro de distintos segmentos do BNG para aportar documentos. Nos fomos o primeiro, agora xa hai máis documentos aportados que tratan sobre o propio proxecto, xa diagnóstico que pasa no BNG, sobre as reformas que habría que facer na organización, etc. etc. Eso é. E eso é o que, en todo caso, pon en común, coordina algo que ten que darse ao longo e ao ancho do corpo social organizado do BNG, da militancia, e alén diso coa participación en encontros e asambleas abertas. Non ten outro cometido. E a comisión iso está funcionando de momento. De acordo? Outra cousa
é o que fagan os órganos de dirección do BNG. Dadvos de conta de que, por exemplo, no ano 82, cando se convoca o proceso de fundación do BNG, constituíuse unha comisión xestora aberta. Esa comisión xestora era o único que había porque o BNG non estaba fundado. Agora, cando nos falamos de que unha comisión xestora no sentido de que xestiona un proceso, pero xestiona un proceso que se dá dentro e a través de, en nos arredores de, unha organización que existe, que ten os órganos de dirección. Eses son os que teñen as responsabilidades, por exemplo, de que neste proceso xa cesen as prácticas perversas que nos denunciamos hai tempo que a xente denuncia. Por exemplo, de acordo? Pero non depende tanto da comisión. A comisión o que ten que xestionar isto mentras dura este proceso previo a Asamblea Nacional no sentido formal, cando se convoca a Asamblea Nacional comeza a constitución dunha comisión de ponencias, etc. E tamén algo que antes non dixen que nos sostemos é que neste período se faga, se abran as portas, pero se abran as portas explícitamente e se fagan acenos de chamamento a militancia que se poda reintegrar, que foi expulsada antes e que, por tanto, poda participar na asamblea que nos propuxemos e está aceptado que volva a ser unha asamblea de militantes. Ainda que, para salvar, se cadra as cuestións formales legais do Estatuto do BNG, pois a fórmula sexa de que un representante por cada militante, un por un, co cual é a asamblea de militantes, de acordo? Pero que se poda abrir, porque para nós é fundamental que neste proceso, na fase previa, participe xente que se foi, xente que está desencantada, e que esa xente poda volver a entrar para participar na asamblea, e sempre nun proceso de porta aberta, porque pode participar na asamblea e logo, se na asamblea os resultados que chegan non lle son satisfactorios, marcha. Vaise. Isto aconteceu no proceso de fundación do BNG. No ano 82 houve grupos, poucos, por exemplo, o grupo do PKP, que liderara en ese momento Xosé Luís Méndez Ferrín, o grupo Arcoíris, que participaron no proceso e na asamblea de Riazor non integrarse o BNG. Bueno, pois, nos, a idea é que a xente hai que convencela de que hai unha oportunidade de participar e que depende dos cidadanos modificar as cousas. A nosa tese é que a cidadanía tamén ten responsabilidades, que os cidadanos non podemos estar sempre lallándonos de que non se pode facer, de que non temos medios. Fagámoslo. Bueno, houve unha eclosión agora, un estampinazo, a xente que se vota ás prazas e que di queremos isto. Moi ben, eso é un comenzo. Bueno, pois no BNG o que hai que facer é que a xente se participe nisto sabendo que non entra nunha orde de clausura, que non vai entrar nun mosteiro, que entra nun proceso e que logo hasta o final do proceso, se lle parece isto non me satisfai, vais, pero que non se pode decir que non participou, como aconteceu no proceso de fundación do BNG, quero recordarvos, sodes novos e novas, e naturalmente todo isto para vos é historia pasada, pero está moi aí, moi recente. Houve un grupo político que eu insistín en que fose convidado, porque primeiro decía que non quería participar no proceso, non quixo participar no proceso. É moi lexítimo. Pero logo sempre quedou a cousa de que se tivese participado no proceso se cadra, o proceso xa dende o principio iba moito máis rápido do que fai. Esta é a nosa visión das cousas. Sí, ese cambio de rumbo que reclaman o nacionalismo, considera que debe vir acompañado de cambio de persoas a frente de dirección? Naturalmente, todos os procesos sexan de cambio de rumbo ou non de cambio de rumbo. No mesmo rumbo, pois, os procesos, tanto na sociedade como na instancia política, deben ser procesos nas que as remudas se fagan coa periodicidade necesaria e nas magnitudes necesarias. De acordo? Nos sempre defendimos que eso dos postos vitalicios na política non funciona. De acordo? Pero eso é accesorio neste momento. Porque vamos a ver. As persoas que ostentan cargos,
si as reglas de funcionamento, o mandato que lle confira a militancia, son uns determinados, e a militancia é activamente ten a posibilidade de controlar que se cumpre ese mandato, son removibles. Eso incluso para os cargos institucionais. Nos acabamos de plantexar de que, por exemplo, decisións que se están tomando agora respecto de representación do BNG en determinadas institucións e que se están dando antes de que se quede o proceso, que evidentemente se sean removibles. Si logo resulta que o proceso indica que deben ser removidos. Naturalmente, que outra cousa é cadros políticos que teñan claras responsabilidades en actuacións e en funcionamentos inadecuados do BNG, ou perversos, como decíamos. E isto xa plantexamos. A asunción de responsabilidades políticas en forma de dimisión polos cargos políticos e polos autores inmediatos da manipulación dos censos é tamén imprescindido. É un exemplo. Pero eso non significa que a regla sexa de que, bueno, o que hai que facer é remover todo isto. E de todas maneiras, supoño que te das de conta de que unha Asamblea Nacional ordinaria, unha das cousas que fai é elixir os órganos. A presentación de listas para a elección de membros do Consello Nacional, de membros do Executivo Nacional e a partir de aí a niveis comarcais e locais. Por lo tanto, todos os cargos quedan a dispor da soberanía da militancia na Asamblea Nacional. Poden mudar o 100% ou 20% se for a falta. Alguna cuestión máis? Sí, pedía a supresión de feitos consumados. Si se chega a celebrar unha asamblea normal, suspensión. Suspensión. Que non se tomen neste momento decisións que atinxan a organización do BNG ou a participación do BNG no marco político institucional, e que non sexan indispensables tomalas agora, pero que creen situacións de feito consumado. Un exemplo práctico, pois moi fácil. Por exemplo, pois a elección de membros das diputacións. Agora hai un prazo previsto, pero ou se fai eso aplicando xa a nova ética, né, e a novo espírito que estamos defendendo neste proceso, ou senón terá que ser removibles. Coido que, por exemplo, na comarca de Santiago acabase de facer eso, e que houve un proceso de consenso. E non foi un proceso de consenso por arriba, foi un proceso da militancia. Moi ben, eso é perfectamente. E iso encaixa co espírito. Pero se, en cambio, se fai de outra maneira que responda ás bellas maneiras de operar, pois nos eso consideramos que non pode condicionar logo a o importante que o proceso de regeneración do BNG, o renacemento do bloque, no sentido literal da palabra. E ha caído non recuperar rígidamente o que foi o BNG 82, porque a sociedade actual é distinta, pero si ese deseño, na medida en que o deseño, que repito, foi precursor de deseños que se están elaborando polos movimentos cívicos e sociais que están a mudar a instancia política en moitos países. O último caso, as eleccións presidenciais de Perú, que logo veremos en que forma, está aí. Están aí detrás, está o movimento da coordinadora andina. Está Blanca Chancoso. Están líderes femininas e indigenistas importantísimos, un movimento que vende abaixo. Eso que está falta aquí en a bella Europa, dunha vez. A non ser que queiramos convertirnos no terceiro mundo de 20 anos e que o terceiro mundo sexe realmente o primeiro mundo de agora, do futuro. Sí, comentaba antes que con matices dentro deste proceso as súas posicións, as posicións do Contra Marmiño están sendo pues, relativamente ben acollidas. Podríamos dicir entón que neste momento digamos, hai máis visos de que o proceso chegue a un punto
punto desa resignación que vostedes reclaman ao contrario do que aconteceu en 2009, que con ese proceso non chegou ao porto que... Non dixemos taxativamente que non se podía permitir o BNG, nin nos íbamos por nosa parte permitirlo. Outra vez, pechar en falso unha asamblea ou trucar un proceso. Dixemos con toda claridade, con toda rotundidade, con toda cordialidade e afabilidade, con espírito de ausencia absoluta que la caste de rencor ni nada por el estilo, pero claridad absoluta. Que, por cierto, Portugal Nacional agradece mucho que se fale así. Las cosas muy claras. No podemos, por ejemplo, en este momento predeterminar, llegar a acuerdos de que si a asamblea debe ser de consenso, con ponencias consensuadas, con lista única, nada de eso. Es un proceso abierto. Y eso que nos estamos, y eso está calando, no BNG. Está calando nos sectores do BNG que están representados na comisión, que por certo, inicialmente, a decisión que se tomara mayoritariamente no Consello Nacional foi que esta comisión fose composta paritariamente polas listas, por tanto, 4. E nos defendimos que tiña que ser a comisión composta polos grupos ideolóxico-políticos que representan visións distintas do proxecto común, incluídos o segmento da militancia que antes se chamaban os non escritos, es decir, os que non forman parte de ningún grupo, simplemente son militantes do BNG, ainda que iso máis difícil de resolver. E a consecuencia que na segunda sesión xa dentro da representación das distintas listas emerxeu a pluralidade interna das listas, que son plurales, o que hai distintos grupos, de acordo? En que punto radican principalmente esos matices, as súas propostas? Como? Decía que as súas propostas estaban sendo, como decía o meu compañero, asumidas con matices. Que matices? Non, iso xa non vou facer. Falar con velos. Porque non vou facer un relato do que se debate na iso. Non sería, por nosa parte, nin prudente, nin leal. Ainda que fose involuntariamente desleal, sería desleal e inoportuno, comprenderedlo, non? Nos falamos con moita claridade, damos moita información, pero naquelo que nos parece necesario para centrar o proceso, para que na medida do posible, a través de vós, de vos medios, para os que traballades, que os cidadanos teñan unha visión clara do asunto, ¿no? De si vai en serio o proceso, de si todos son a maneira por arriba, de si hai compromisos previos, non hai por compromisos previos, e da metodoloxía. Pero logo de que son as opinións de cada xente, as matizacións que fai ou as discrepancias que ten, comprenderedes que eso non é procedente que nos digamos ninguna palabra. Alguna cousa máis? Bueno, pois non hai ninguna cousa máis que vos preste, que teña de sorte, que non vos bajen os medios, que non vos precaricen máis, e agora que vos rebelades vos tamén. Entre estas cousas existe a posibilidad de organización sindical nova para poñer en traque a grupos mediáticos que son poderes tiránicos, ¿eh? Todo depende de como os organizáis, tampouco os pasedes a vida laiándoos de que non podedes escribir, de que non vos poñen as que queredes, etc. Algún día tendes que facer algo así.